En relación á lei de pesca, a derogar esa lei de pesca que falábamos, cales son as principais cousas que non beben desa lei de pesca? Nesa lei de pesca o sector non admite, non adquere simplemente porque se olvida de boa parte do sector. Mire, durante estes 3 anos e medio a Consellería de Pesca intentou facer da pesca os bos e os malos. Os bos son as cofrarías que non lle plantean problemas, e os malos son a maioría das cofradías que lle estuveron planteando problemas á Consellería de Pesca. Nós pensamos que as cofrarías pois son unha organización que existe moito antes que a Consellería de Pesca, moitísimo antes que a Xunta de Galicia, e, por lo tanto, non ten ningún sentido neste momento pois ir contra as cofrarías simplemente porque hai moitas que non estén de acordo coa Consellería de Pesca. Por lo tanto, vamos a darlle un protagonismo ao sector mexilloeiro, os bateiros, o sector da pesca a través das cofrarías, o sector de marisqueo. Bueno, o que vamos é intentar co sector nun plazo de 100 días axustar e presentar unha lei de pesca que tiñamos prácticamente preparada na anterior legislatura e que simplemente non deu tempo porque, como se sabe, nos faltou un escano para a maioría absoluta e non gobernamos nos últimos anos. Lugo é unha provincia eminentemente rural e que vive tamén do mundo gandeiro e agrícola. Cal é o compromiso co agro galego e co agro lucense, principalmente? Primeiro, aceptar que o agro está nunha situación moi complicada. Aceptar e saber que temos un problema co agro porque se pecharon máis de 3.000 explotacións gandeiras no último ano, 2008. Eso significa que as cousas están funcionando con moita dificultad. Por que se pechan as explotacións gandeiras? Porque non son rendibles. Por que non son rendibles? Porque se incrementan os costes de produción e, sin embargo, baixa o precio de venta do produto. Se se incrementan os piensos, os abonos, os plásticos, entre un 40 e un 60%, e, sin embargo, o precio da leite baixou casi 30 pesetas no último ano, pois é evidente que temos un problema. Temos un problema de que os gandeiros teñen que pagar máis para producir un litro de leite e reciben menos cando venden ese litro de leite. Por lo tanto, temos que facer unha aposta moi clara, aceptar que hai un problema, plantexar que é necesario unha nova política láctea, plantexar que é necesario facer contratos, programa, facer alianzas entre os produtores e as industrias lácteas e, por suposto, plantexar unha cuota láctea razonable. Unha cuota láctea para Galicia razonable. Temos o 54% de todas as explotacións gandeiras de España, temos máis do 40% de toda a produción láctea de España, é necesario pois que nos traten con un mínimo de dignidade. E para o sector da carne igual. Non é só un problema da leite, é un problema da carne tamén, donde un becerro hoxe nunha feira pois ás veces non cubre os custes de levar o becerro á feira, xa non os custes de manter ese becerro, senón de leválo á feira. Por lo tanto, temos un grave problema evidente no ámbito rural, e no ámbito rural non é só gandería e non é só produtos lácteos. O ámbito rural é educación, é vivenda, o ámbito rural son novas tecnoloxías, o ámbito rural é a sanidade. Hai que facer unha política completa e integral do ámbito rural para que non se despoble, para manter a despensa de Galicia chea de produtos, porque temos unha excelente despensa para fixar población no rural. Falaba vostede tamén de vivenda. Unha das cousas que leva o Partido Popular agora en Galicia no seu programa é a fusión da Consellería de Urbanismo e a Consellería de Medio Ambiente. Cal é o obxectivo de fusionar estas dúas consellerías en que pode beneficiar, por exemplo, a cidades como Lugo? Pois mire, o que pode beneficiar claramente é axilizar todos os temas urbanísticos. Galicia ten un problema. O 93% dos concellos galegos non teñen plan xeral de ordenación urbana. Eso significa que é moito máis difícil en Galicia facer unha casa legal que facer unha casa ilegal. Non só porque a xente non queira facer unha casa legal, é que, aínda que quera, é que non pode. Por tanto, hai que ter como un objetivo estratégico a posibilidade de construir legalmente en Galicia. E para iso os concellos teñen que ter un plan xeral. E un plan xeral é a constitución do Concello. Probablemente a decisión máis importante que poda adoptar unha corporación. Por iso hai que facilitar na Xunta de Galicia pois todo o percorrido que ten que facer un plan xeral, pedindo informes na Consellería de Cultura desde o punto de vista de patrimonio histórico, na Consellería de Medio Ambiente desde o punto de vista ambiental, na Consellería de Medio Rural
na Consellería de Industria en algúns casos, na Consellería da COTOP polo temas das infraestructuras. O que pretendemos é xustamente unir medio ambiente e urbanismo e que haxa solamente un informe autonómico para o Plan Xeral de Ordenación Urbana. Que o Concello entregue o Plan Xeral e que a Xunta non obliga os concellos a percorrer todas as consellerías, senón que sexa a Xunta internamente a que mova todos esos informes. Por lo tanto, o que queremos é ordenar o territorio e o que queremos é facilitar os plans xerais de ordenación urbana para realmente sacarlle rentabilidade ao territorio galego cun urbanismo transparente, cun organismo racional.